que nunca marché. Puiden perder o noroeste, agacharme tras as cousas que probei. Aprendí mil cousas diferentes, pero coido que volverei. Ainda que non o creas, levo a tua historia dentro de min. Pasei por moitos fogares, pero sempre me lembrei de ti. Ainda que non o penses, disfruto cada momento aquí. Xa comprobei que no mundo ningún lugar se asemella a ti. Volvorete. Pensas que en Siberia irá moito frío? Pois ben seguro. Gabriel fixe un plan Siberia, para non pasar frío e para darnos caloriña coas súas melodías. Plan Siberia vai encher de música e de volvoretas esta noite de festa. De festa e de palabras. Hoxe estamos aquí, nesta quinta edición da Festa das Palabras, para facer un recoñecemento do talento e do magnífico traballo de moitos rapaces e rapazas da Estrada. Sabede que o certame de microrelatos e micropoemas está destinado ao alumnado de primaria e secundaria dos centros de ensino da Estrada. Pero os máis peques tamén participan. Seguramente, ao entrardes, vistes os debuxos que se encontran expostos no vestíbulo do teatro. Aínda que ao mellor non vos parecese pola súa extraordinaria calidade, están dibuixados por nenos e nenas dos nosos coles aínda en idade infantil. Quen o diría? Son magníficos. Se non os vístedes, non vos esquezades de reparar neles ao marchardes. Ademais, eses debuxos aparecen recollidos tamén no libro, ilustrando os microrelatos e os micropoemas. Agradezamosles o seu traballo cun forte aplauso. Ben, chegou a hora de dar paso a palabra. Quen mellor que unha das escritoras que máis obras dedicou a rapaces e rapazas? Que ademais nos engaiola contando historias emocionantes, tenras, terroríficas. Gran actriz do teatro e da tele. Este ano, a madriña da Festa das Palabras. Iniciemos a conta atrás. 5, 4, 3, 2, 1... Con todos e todas, Paula Carballeira! Ola, que tal? Boas tardes. Póñome aquí porque me gusta estirarme así, e como ele é moi alto. Ola, que tal? Boas tardes. Que languidez, non, que tristura. Ola, que tal? Boas tardes. Para unha festa das palabras dicía que xente tan triste. Parabéns por estar hoxe aquí, parabéns por esta iniciativa vosa. Vou poñerme da rapaza que un poquinho máis baixo. Aquí que tal? Vedesme igual, non? Mellor incluso. Parabéns por isto que vos decía, por estar por aquí, por participar a todo o mundo e tamén pos gañadores e as gañadoras do concurso, que para iso está. Eu quería vos dicir pola miña parte que a min este ano fixome moita ilusión que me chamarades para ser a vosa madriña,
sempre digo que tedes unha rosca alá na Semana Santa, pero despois me esquezo. Decídemo, berrádemo, mandademe un correo ou algo así, e eu vos traio unha rosca aos meus afillados e afilladas. E quería diciros tamén que para min este ano moi especial polas palabras que se deron para o concurso. E lembrades cales eran? Mar, unha moi ben, e a outra fallado, aí estades vos, fallado e mar. E para min son moi especiais unha porque eu nací a beira do mar, alá no norte, e meu pai tiña unha barca. Todo isto que vos puxen aquí no libro, que xa o leeredes, é verdade, todo é verdade. Meu pai tiña unha barca e un dos meus momentos máis emocionantes foi cando eu era pequena de estatura, pero grande. Non sei se o vedes ben. Era moi grande, era como unha pelota, como varias pelotas, unha pelota aquí, outra pelota aquí máis grande, pelotiñas aquí, pelotiñas, era como unha pelota enorme. E entón o meu pai levábame no barco e dicíame: Pablo, non te preocupes que aquí no mar flotas. E entón a mí encantábame eso, porque tirábame desde o barco do meu pai, e logo meu pai decía: e cando nades ben, podes ir alá, a entrada da ría, e és libre. Eu non sabía o que era ser libre, pero dixo: buah, a entrada da ría, o mar, o océano. Esa foi unha das palabras que a mí máis me chamou a atención cando era pequena. O mar, porque era ir ao mar, flotar e ser libre. E a outra era fallado, porque o meu avó, vos o que fixestes foi lembrar o meu avó e o meu pai, cando o meu irmán, que era outra pelotita, pero máis pequena que a min, e eu, éramos moi pequenos, de estatura e grandes así, o meu avó sempre nos dicía: non vaiades o fallado pola noite. Dicía así misterioso. E nós, por qué? Por qué? Por qué? E o perseguíamos como pelotitas, por qué? Por qué? Por qué? E decía: non vaiades o fallado pola noite. Por qué? Por qué? Por qué? E ele insistía que non vaiades o fallado pola noite. Por qué? Por qué? E decía: por si acaso. E ese por si acaso era para que se os dixese: hai un monstro, hai un vampiro, hai algo. Era un por si acaso. De feito, o meu irmán preguntaba: que é un por si acaso, Paula? Dicía: non sei, pero por si acaso non imos subir o fallado. Entón, para min, como vos puxen aquí no texto, o fallado é o lugar do misterio e o mar é o lugar da liberdade. E eu creo que por eso escribo cousas e por eso conto contos, para intentar resolver misterios e para intentar ser libre. Por eso son eu a que vos dou as grazas por invitarme, por deixar escribir unhas palabras para vos, que sodes realmente os artistas e as artistas desta noite. Moitos parabéns e que sigades así moito tempo. Graciñas. Mar. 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 Ah, mar. Mar, sí, mar. A palabra deste ano para os micropoemas. Caló, non me enteraba. A palabra de María Victoria Moreno. Mar adiante. Que fermoso libro. Pois iso. Canto xogo lle sacaron estes rapaces e rapazas esta palabra nos seus traballos. Canta poesía, canta literatura saída dunha palabra tan pequena. Pois sí, así que comezamos xa coa entrega dos premios aos mellores traballos na sección de micropoemas. Pois empezamos xa, que van sendo horas. Solicitamos a presenza no escenario do Concelleiro de Cultura do Concello da Estrada, Juan Constenla, de María Isabel Porto Tato, directora do CEI Pérez Biondi, e de María Gómez López, xefa de estudos dese mesmo centro, para entregaren os premios da categoría A1 correspondentes ao primeiro ciclo de primaria. Os gañadores e gañadoras son Aldara Orrea García, de primeiro de primaria do CEI Pérez Biondi. Lois Cancela Fontaba, de segundo de primaria do CEI Plurilingüe de Oca. Saúl Otero Calvelo, de segundo de primaria do CEI Villar Paramán. Saínza de Ribeiros Fuentes, de segundo de primaria do CEI Cabada Vázquez. Iker Ferredáns Buján, de segundo de primaria do CEI Pofoxo. Sara Samín Gómez, de segundo de primaria do CEI Figueroa.
Bruno Pozolla Villar, de segundo de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os premios da categoría A2, correspondente ao segundo ciclo de primaria, serán entregados por Antonio Barros Araújo, coordinador do equipo de dinamización da lingua galega, e Beatriz Constenla Fernández, mestra e coordinadora de actividades complementarias e extraescolares do CEP Cabada Vázquez. Os premiados e premiadas son Mariana Torrado González, de cuarto de primaria do CEP Pérez Biondi. Samuel Casal Iglesias, de terceiro de primaria do CEIP Plurilingüe de Oca. Jesús Pardal Carballeda, de terceiro de primaria do CEP Villar Paramá. Bruno do Campo Constenla, de terceiro de primaria do CEIP Cabada Vázquez. Sara Espiño Bamonde, de cuarto de primaria do CEIP O Foxo. Noa Otero Calviño, de cuarto de primaria do CEIP Figueiroa. Blanca Cillero López, de cuarto de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os encargados de entregar os premios da categoría A3 correspondentes ao terceiro ciclo de primaria son Enrique Gil Gil, xefe de estudos do CEIP Villar Paramá, e Conchi Castiñeiro Suárez, coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega dese mesmo centro. E os premiados e premiadas son Lía Vázquez Castedo, de quinto de primaria do CEIP Pérez Biondi. Xulián Brei Couto, de sexto de primaria do CEIP Plurilingüe de Oca. Marcos Suárez Seoane, de quinto de primaria do CEIP Villar Paramá.
Rosalía Vidueiros Fuentes, de sexto de primaria, do CEIP Cavada Vázquez. Carlota Caramés Villar, de sexto de primaria, do CEIP Pozuexo. Darío Blanco Ruzo, de sexto de primaria, do CEIP Figueiroa. Nieves Fernández Castedo, de sexto de primaria, do CEPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os premios da categoría B1 correspondentes a primeiro e segundo da ESO serán entregados por Dolores Otero Neira, directora do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes, e Víctor López Baliño, xefe de estudos do mesmo centro. Os premiados e premiadas son... Os premiados e premiadas son María de Abreu Ferreira, de segundo da ESO, do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Érica Vidal Godoy, de segundo da ESO, do IES número 1. Imane Afani, de segundo da ESO, do IES García Barros. Eva Cobas Iglesias, de primeiro da ESO, do IES Antón Losada. Os encargados de entregar os premios da categoría B2, correspondente a terceiro e cuarto da ESO, e da categoría C, correspondente a bacharelato e ciclos formativos, son Edith Pazó Fernández, profesora do IES Antón Losada Dieguez, e Xavier Campos San Martín, coordinador do equipo de dinamización da lingua galega do mesmo centro. E os premiados e premiadas son Andrea Tallón Gamayo, de terceiro da ESO do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. María Brei Buján, de terceiro da ESO, do IES número 1. Celia Astorga Herraiz, de cuarto da ESO do IES Antón Losada. Nicolás Luna Puente, de segundo de bacharelato, do IES García Barros. Iván Calviño Soto, de segundo bacharelato, do IES Antón Losada.
Comezamos agora cunha nova intervención musical de Plan Siberia para seguir caldeando un poquinho máis o ambiente. Un forte aplauso para recibilos. Bueno, ¿qué tal estades pasando? Ben. Como? Genial. Ah, eu son moito mellor que ben, non? A ver se me podes axudar un poquinho con isto. Esta canción ten un estribillo, sí, esta canción ten un estribillo moi sinxelo, que é querédelo probar? Como que non? Veña, va, todos, veña. Fallado. Fallado? Fallado. Ah, fallado. Agora esti que non te enteras. A palabra dos microrelatos, a de María Victoria Moreno. A festa no Fallado.
Claro, claro. Tiña unha punta da lingua. Pero veña, imos cos premios desta sección. Solicitamos a presencia no escenario de Elena Villar Rosende, mestra de Educación Infantil do CEIP Figueiroa, e de María Jesús Carracedo Boldar, mestra de Educación Primaria deste mesmo centro, para entregaren os premios da categoría A1 correspondentes ao primeiro ciclo de primaria. Os gañadores e gañadoras son Sara González González, de segundo de primaria do CEIP Pérez Biondi. Santiago Gómez Mella, de segundo de primaria do CEIP Plurilingüe de Oca. Lía Rey Gómez, de primeiro de primaria do CEIP Villar Paramá. Sara Mato López, de primeiro de primaria do CEIP Cabada Vázquez. Aitor Pereiras Moimenta, de primeiro de primaria do CEIP Foxo. Lucía Bugallo García, de segundo de primaria do CEIP Figueiroa. Del Monte Cespón, de segundo de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os premios da categoría A2, correspondentes ao segundo ciclo de primaria, serán entregados por Alberto Fernández Coto, do equipo de dinamización lingüística do CEIP Foxo, e por Anxos Bamonde Fernández, da AMPA Alegrín. Os gañadores e gañadoras son Aixa Fernández Otero, de cuarto de primaria do CEIP Pérez Biondi. Xián Gestoso Fuentes, de cuarto de primaria do CEIP Plurilingüe de Oca. Víctor Ribeira Castro, de terceiro de primaria do CEIP Villar Paramá. Germán Prado Cacheda, de terceiro de primaria do CEIP Cabada Vázquez. Desiré Vidal Godoy, de cuarto de primaria do CEIP Foxo. Noa Otero Calviño, de cuarto de primaria do CEIP Figueiroa. Elena Miranda Iglesias, de terceiro de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes.
As encargadas de entregaren os premios da categoría A3 correspondente ao terceiro ciclo de primaria son Ana Eiriz Mariña, directora do CEI Plurilingüe de Oca, e Pilar Rodríguez Prada, coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega deste mesmo centro. E os premiados e premiadas son Natalia Campos Valcárcel, de sexto de primaria do CEI Pérez Biondi. Sabela Pérez Rodrigo, de quinto de primaria do CEI Plurilingüe de Oca. Uxía Seoane Duro, de quinto de primaria do CEI Villar Paramán. Soledad Fixia Chedas Ferrín, de sexto de primaria do CEI Cabada Vázquez. Pablo Míguez Chama, de quinto de primaria do CEI Pofoxo. Darío Blanco Ruzo, de sexto de primaria do CEI Figueiroa. Diego Chan Rodríguez, de sexto de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os premios da categoría B1, correspondentes a primeiro e segundo da ESO, serán entregados por José Manuel Piñeiro Lourido, director do IES número 1, e Ana Fernández Mella, coordinadora de equipo de dinamización da lingua galega dese mesmo centro. Os premiados e premiadas son Daniel Ruibal Balboa, de segundo da ESO do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Tegra Vidal Ovelleiro, de segundo da ESO do IES número 1. Pablo Quintela Mato, de primeiro da ESO do IES García Barros. Vanessa Aura Manzano, de segundo da ESO do IES Antón Losada.
As encargadas de entregar os premios da categoría B2 correspondente a terceiro e cuarto da ESO e da categoría C correspondente a bacharelato e ciclos formativos son Soraya Suárez Quintas, profesora e coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega do IES García Barros, e María Mansilla Antelo, profesora do mesmo centro. Os premiados e premiadas son Diego Rodrigo Pérez, de cuarto da ESO do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Ignacio Rodríguez Prieto, de cuarto da ESO do IES número 1. Jonathan Amejeiras López, de terceiro da ESO do IES García Barros. Valeria Gómez González, de terceiro da ESO do IES Antón Losada. Sandra Ferreiro García, de segundo bacharelato do IES García Barros. Xosé Rodríguez Rodríguez, de segundo de bacharelato do IES Antón Losada. Ben, pois estamos chegando ao final. E antes de que remate a festa, queremos agradecerlles a todas as persoas que participaron neste proxecto o seu traballo e generosidade. Sobre todo ao alumnado que participou no concurso, mais tamén ao profesorado e a todos aqueles e aquelas que fixeron posible a realización deste acto e a edición do libro que recolle os poemas e relatos premiados. E para agradecerles de maneira especial a súa colaboración, solicitamos a presenza no escenario de Paula Carballeira Cabana, a madriña desta festa. Rosa de Cabanas, a responsable dos fermosos deseños do libro marcapáxinas, cartel e camisetas. Juan Constella, o concelleiro de Cultura do Concello da Estrada, que un ano máis deu apoio e financiamento a este proxecto. E, en representación de Dinamita Estrada, sobe do escenario Ana Fernández Mella e Víctor López Baliño. E agora, don Juan Constella vai nos dirixir unhas palabras. Boas noites a todos e a todas. Enhoraboa a Rosa de Cabanas, a Paula, a Gabriel, tamén, con a súa música. Vou comenzar a breve intervención para felicitarvos aos verdadeiros protagonistas destas festas das palabras, esta festa da música e desta festa da lingua. Os verdadeiros protagonistas que sodes vos que cos vosos microrelatos e cos micropoemas facedes de algo micro, algo macro e fermoso.
Un concurso literario sempre supón un estímulo perfecto para iniciarnos no mundo da creación literaria, sobre todo cando, de remate, un pode ver o seu poema ou o seu conto publicado nas páxinas dun libriño, como que hoxe estades a levar nas mans. Tamén supón un estímulo axeitado para os equipos de dinamización lingüística dos vosos centros, se en quen de implicarnos no máxico mundo da escrita literaria. Noraboa, polo tanto, a este grupo de profesores que encabezan o xurado. Sí, un aplauso para eles, que son... Pois, como decía, noraboa para este grupo de profesores que encabezan o xurado e este equipo de dinamización lingüística con esta iniciativa que demostrades que apostar pola educación é apostarnos por un modelo de convivencia onde a sensibilidade cultural e o amor pola nosa lingua ocupan un lugar ben importante. Porque ler un libro, ademais de ser o mellor homenaxe que lle podemos facer ao autor, é unha cultura, por suposto, é tamén a mellor maneira de sementar a masa da liberdade, como decía Paula cando falou, a liberdade dos nosos corazóns. Moitas gracias a todos, que vivan as palabras e xa a empezar a preparar a sexta festa das palabras. Para rematar o acto, convidamos a todos os premiados e premiadas a subir ao escenario para acompañar a Plan Siberia, que vai poñer punto final musical á quinta edición da Festa das Palabras. E quedades todos e todas convidados para o próximo ano. Estamos todos. Estamos pa foto, Bueno, imaginadevos que por un momento todos e cada un de nós fóramos unha letra. Si todos fóramos unha letra, para formar palabras teríamos que xuntarnos con máis letras. Entonces, xuntándonos nas nosas casas, con nosos amigos e na nosa vila, pois faríamos iso, faríamos unha vila fermosa como esta na que vivimos, e que eu, personalmente, pois lle quero moito e por eso lle compuxen unha canción. Sempre sinalando no mapa donde son un poco grande como unha nación, camiños enfrentados de arrieros peregrinos en de corazón. Sempre resumo do lugar donde nací, parroquias con historia percorrí, das súas tradicións moito aprendí. Un fogar de aloitadores, defensores
xuntos dos espazos, paraísos que levan no corazón. Todos levamos con orgullo por diante, se somos fillos de algún emigrante que fixo desta terra un bo lugar. Bueno, aquí normalmente nun teatro, nunha sala de concertos e tal, a xente di outra, outra. Xa que non me decides, non digo eu. Vou tocar outra, tranquilos. Bueno, non sei se o sabedes, pero de rebote, o verán pasado, a canción do verán caeu aquí na estrada e tuve o gran privilexio e honra de que fora unha canción miña do meu disco. E nada, vamos a cantar. Ten un estribillo moi sinxelo, así que podes tamén máis sinxelo que de antes, pero os amores grandes non collen no peito, eres quen de facerme sonreír. Todos os días son un regalo xunto a ti. Non conto cos amigos que estén as tasmas, non pouco conto cos que están na red social, vou alternando coñecidos, eso faime sentirme vivo. Non disimulo coa amizade virtual, pido disculpas, somos máis tradicional, vou alternando coñecidos que están xogando a ser amigos. Se me precisas, sabes onde me has topar. Eso me non obriga de parar aquí, porque chegou o momento de que todos nos poñamos en pé, os que estamos sentados, así que veña todos en pé, no público tamén se queredes. E para animar un pouco o cotarro, creo que todos tedes palmas, os que estades sentados, por exemplo, e os que estades de pé, quero que bailedes un fantástico baile complicado, moi complicado este baile, que se está poñendo moi de moda, que é o baile este de... como é? Coñecedes o baile ese? Sí ou non? Sí? Bailamos todos eso, hasta o final. Veña, vamos alá. Soltad os libros, os clavéis, soltados. A ver, movimento pendular dos brazos. Témolo, non? Témolo collido. Os profes tamén, todos. E comezamos, ¿verdad? Na casa teño un colega, dos mellores que te dei, compañero de por vida, nada me separa del. Cando chega a casa xa lle asoman as patiñas,